tal, Rocío? Como Moi ben, estás? moi ben, moi ben. Que non vai vestida de ela, de Rocío Varela, Vai vestida de reporteira de Cuéntame. Que tal, como estás? Estás nerviosa? Ben, non, ben. Tú non te preocupes porque díxeme Eva que estudiou todo o guión. Daquela xa está feito. Sí. Daquela xa Tú telo ben, telo claro. Ben, sí. Sí, vale. Sí. Rocío é unha reporteira que está no aeroporto, non? No aeroporto esperando a que veñan aos familiares, da xente que ven, neste caso un vuelo que ven desde Zurich, non? Aí o temos, vale. Pois nada, todo preparado. Isto vai con moito cariño, para a xente que ven agora nestas datas, para a xente que está fora. Está Eva Iglesias lista. A por ela. Vamos. Eva Iglesias! Que és tonto, pero que és tonto, é que se che chegan a facer máis tonto non naces. O sea, en vez de poñer papá, pos papa. Hombre, por Dios, ponlle aquí o acento. Papá, aí está, ahora sí. Coño. Papa, papa, que papa? Moi boas amigos e amigas de Encontros. Estamos en directo desde o aeroporto de Santiago de Compostela, onde agardan familiares, emigrados, e agora vamos a conectar en directo con estes amigos. Vostedes a quen esperan esta noite? Como? Si podemos facer unhas pequenas Sí, preguntas. sí, A quen como están no? esperando esta noite? Pois estamos esperando... Ven pa aquí, Manolo, coño. Estamos esperando o pai do meu marido, que é meu sogro, pero, bueno, eu querolle como se fora meu pai, tal cual, como se fora, como se me fixera ele, tal cual. De onde ven o seu sogro? Non, falo eu. Ven de Zurich, que é aí ao lado de Suiza, non debe haber nin media hora de Zurich a Suiza, non debe haber de media hora, porque hai moi boa carretera ali, entonces, ven da lá de Zurich, meu sogro, sí, señor. Imagino que tiñan moitísimas ganas de velo, non si? Moitísimas ganas, porque meu sogro leva 40 anos, fácil, 40 anos sin vir aquí a Galicia, sí, señor. 40 anos. Amigos, pero ese é moitísimo tempo. É moito, imagínate que non conozo o neto, que nós temos un fillo que vai agora para 27 anos e meu sogro non conoce. Non conoce, porque leva lá toda a vida e ainda non conoce, vai non conocer agora. Entón, entendemos que ven a pasar estes festas de Nadal, non? Coa familia. Efectivamente, morreu a muller, morreu miña sogra o ano pasado, entonces el, bueno, anda ya aí bastante puchiño. Entonces, bueno, poderíamos dicir que non só ven pasar a Navidad, sino que, atrévome a dicir, que ven morrer a Galicia. Que lástima, bueno. Canto o sinto, de verdad que sí, canto o sinto. Bueno, non fai falta que o sintas, a ver, vai no tempo, non? Vai no tempo, cando hai que ir. Pero, bueno, el sempre dixo que quería morrer aquí na casa, donde morreu seu pai, donde morreu seu abuelo, donde morreu seu tatarabuelo, porque, claro, el leva moitos anos fora, e el nunca jamás se olvidou da súa terra, nunca. El, desde lá, ve o luar todos os viernes, bota moito de menos a comida daqui, os montes, os queixumes dos pinos, o confín dos verdes castros, bueno, Galicia en general, non? Bota de menos todo. Que bonito, que emoción, que bonito. Sí. Temos moita gana de velo, sí. E entonces, eu animeino a vir pa aquí, porque en Suiza ele está mal, non se afai alá a ese país, e entonces el nunca se adaptou alá, non? Poderíamos dicir que nunca adaptou ben alá a Zurich, sabes? Entendo, claro, porque nestes momentos tan delicados o que menos importa son os cartos, verdad? Que cartos? Quen falou de cartos? Por que os cartos?
os cartos, a axuda da Xunta. Pero que axuda? Unha axuda para os galegos que morren na emigración. Non sabía, non estaba vostede ao tanto do... Non sabía, ti sabías algo da axuda isto? Eu non sabía nada da axuda e logo de canto é da axuda. Hai exactamente 1 millón de euros. Ti estás seguro que teu pai quere morrer en Galicia? Porque a teu pai a veces vaiselle a perola, Ti xa sabes que teu pai hoxe di unha cousa e mañán di outra, Pero eu estou pensando que non sei se non será mellor que morra lá, Morra lá e depois xa o traemos para aquí na caixa de pino. E ben máis cómodo. Non dixo vostede fai un anaco que o seu sogro quere morrer aquí en Galicia? Que está pasando aquí? Hai sketches paralelos ou que está pasando? Non me estou enterando de nada. Que me dicía, perdona, señorita, que estamos en directo e non... No, que foi vostede mesma que o animou a vir esa Galicia e que o seu sogro quere morrer aquí en Galicia. Eu dixo tantas cousas, verdad? Ao largo do día tamén animei ao meu fillo a ir a bailamos e non se move nada, quero dicir, por amor, dinse moitas cousas, verdad? Que dixo, 1 millón de euros de axuda? Sí, exactamente, 1 millón de euros, ni máis ni menos. E unha pregunta, señorita, si cae o avión de camí, Dios no queira, Dios me rende, quero dicir, pero imagínate que cae o avión, cobramos igual? Depende. A ver, se o avión cae ahora mismo en Francia, sí. Pero xa lle dixo eu que pola hora que é xa ha de estar en territorio español, Bueno, pero ti imagínate que cae, por exemplo, Dios non o queira, Dios non o queira que eu... Pero imagínate que cae en Cataluña, que é outro país. Cobramos igual. Esa é a miña pregunta. Pero vamos a ver. Pero vostede parece que quere que se esnafre o avión. Como? Que parece que quere que se esnafre o avión. A ver, o vello morrer vai morrer. Quero dicir, que máis dá que morra aquí cá lá, é o mismo, non? Pero vostede dixo que o seu sogro quere morrer aquí en Galicia. Dixenlle. El quere morrer. El quere morrer, a punto, usted quédese con ese concepto. Nada máis. El Galicia dalle igual, tanto lle ten Galicia, o sea, el leva tanto tempo alá que é máis suizo que galego. Quero dicir, el xa nin se acordará de Galicia. Nin se acordará. Un canto a Galicia, Que peliculero eres, meu sogro! Levántase, levántese, deixe de pintar o parvo. Aí está. É un cachondo, está sempre a facer o parvo. Pois é que parece que está emocionado de pisar novamente terra galega. Pero por que o dis? Por Vicalo Chan? Eso faino porque ele é moi fan do Papa. En concreto da Guardia Suiza. Non che dixo eu que este señor é máis suizo que gallego? Pois xa o viron, amigos de Reencontros, despedímonos con esta imaxe dun home que ven a morrer a Galicia. Bueno, xa veremos onde morre. Eso ainda está por ver, non se sabe ben. Que tal? Devolvemos a conexión. Bueno, non xa temos suficiente contenido, vale? Queden vostedes falando as súas cousas. Graciñas. Venga. Chao. Qué alegría tan grande. Sí. Vamos para casa. Vamos Pasa, para casa.
Quieto, onde vas? Onde vas? Papacas. No. Que pa casa de quen? Pa casa de quen? José, pasa pa aquí, coño! Alegría máis grande. É teu pai, coño! Que alegría máis grande. Que alegría máis grande despois de tantos anos. Sí, señor. Estar aquí en Galicia outra vez. Estar aquí, verdad? Que bonita É está. preciosa. Pois Que agora bonita. non hai moito máis que ver. Colle o avión e de volta pa Zurich. Vale? Pero se acabo de chegar ahora mismo. Millor. Así non tens que cambiar a hora do reloj. Xa vas. Menos traballo. Pero... Suiza é a mesma hora que aquí. Bueno, non empeces a terquear, que eres terco, Veña, pasa pa lá. Pasa po avión. Aproveita que tes o asiento do avión quente. Eso é bo para as almorranas. Veña, vamos. Espera. Métete dentro. Pero... Coita. He dicho que no. És terco, Quero morrer en Galicia. Como a Julio Iglesias. Como a Richard Gere. Quero morrer... Pero ao final Galicia vai ser unha escombrera do mundo. Ven morrer aquí todo Cristo. Pero eu viña... Tira pa sur. Eu viña pasar a Nadal aquí ca familia. Que Nadal, ahora xa non se Ca leva iso. familia. Antonio, non podes estar a ver seguido os anuncios do turrón que volvo a casa por Navidad. Eso xa non existe. Ahora a xente vai pa a playa en Navidad. Nós agora en 15 días, canto vamos pa Tenerife? 15 días, botamos a la Por anfitrión. eso leva a bata de manga corta por abaixo. Sí. Por eso, hijo, veña, pasa po avión. No. No vello da Virgen. No. No. Son as miñas últimas navidades. Levas dicindo eso 20 anos e ainda non sabes enterrar a todos. Ao final. Esta vez é verdad. Ancho dixo. Chamou o médico. Non ves que te fías de calquera. Dixo o médico e xa está. Que che dixo o médico? A cousa non pinta ben. Bueno. Cando estaba ingresado no hospital, eu me visitar Leo Messi. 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 Era que Messi agora non ten nada que facer e vai polos hospitales a ver xente que ten gripe. Veña, vamos para lá. Eu quero morrer onde morreu meu pai, onde morreu meu avó, onde morreu meu bisavó, na mesma casa. Vendémola! Cheiraba a casa a morto que apestaba aquelo. Houbo que vendela. Quero ir comer un pulpiño a Carballiño. Que pulpiño a Carballiño, pero ti non dicías que alá en Zurich había sitios de gallegos que facían o pulpo tan ben ou millor que aquí. Entonces, a que ves pa aquí, se o pulpo ahora aquí en Galicia nin siquiera daqui que ven de Marruecos. Coño. Veña, vamos po. Quero ver cantar a Pili Pampín. Quero ver a Pili Pampín cantar. Pili Pampín. Pili Pampín toca máis en Suiza que aquí. Si colles agora o avión, tela que ver alá no aeropuerto de Ginebra ou de Zurich ou por Alhambra. Veña, pasa po avión. Veña. Pasa. Por onde é a entrada? Chegadas... Bueno, ti cólate por aí. Non me queredes, non me queredes. Queremosche, pero alá. Vale? Xa se dixo toda a vida. Non ten que ver unha cousa ca outra. Sempre se dixo que a distancia fai o cariño. Non, o roce fai o cariño. Bueno, é igual. Venga, pasa po avión. Venga, colle o avión e dá volta pa Zurich. Veña, de volta. Deixa aquí a maleta xa, vai a ser o carallo. Cual non che deixan meter en cabina. Veña, pasa. E adiós a teu pai, coño. Adeus ríos, adeus fontes.
Veña, vai. Adeus, regatos pequenos. Adeus, vista dos meus ollos. Veña, vai indo. Non sei cando nos veremos. Levo a Galicia aquí, En no dúo. corazón. No corazón levas un marcapasos e a Suiza. Veña, vas. Vas. Arre Dios, pensei que non marchaba máis. Métete dentro da mesa. Métete dentro! Ponete unha frase. Coita unha cousa. Vou che dicir unha cousa, A ver se agora vas ser ti egoísta. Do millón de euros. Do millón de euros, a mitad é pa ti e a outra mitad é pa min. Vale? Que eu sempre lle quixen como se fora meu pai. Un momento, perdoade. Outra vez? Podemos volver a contar con vostedes para unha última conexión. Justo oye como salín na cámara, verdad? Sí, muller, sí, a ver. Boas de novo, amigos e amigas do programa Reencontros. Estamos aquí de novo no aeroporto cos nosos amigos Elsa e o seu home e queremos corrixir un pequeno erro que tivemos na conexión anterior e é que o millón de euros cóbrase cando o familiar morre en Galicia. Que traballiño da teu pai, la madre que me parió. Papá! Bueno, suponse que dentro dun minuto os espectadores van coñecer o invitado e eu tamén. E ti tamén. Porque eu esta temporada dixo, eu non quero saber o invitado sempre. Pois hoxe toca que non sei. Hoxe non sabe, sei no eu. Tú sí, tú? Tamén. Vale. E vostedes saberano dentro de un minuto a volver.